En primeiro lugar, antes de decir cales son os delitos de violencia de xénero e particularmente a nivel digital, tería que definirvos o que é a violencia sobre as mulleres ou a violencia de xénero. E xa escoitastes as persoas que me precederon aquí falando sobre este tema. A min interésame definila de dúas maneiras. Primeiro, é unha violación de dereitos humanos. Iso é a violencia de xénero. E é tamén unha forma de discriminación contra as mulleres. Por iso a frase eu non son machista nin feminista carece de sentido. É o mesmo que cando dicides eu non son racista nin antirracista. É posible ser e non ser ao mesmo tempo? É dicir, é posible discriminar por razón de raza e ao mesmo tempo non discriminar por razón de raza? Eu creo que non é posible. Pois o mesmo é a frase eu non son machista nin feminista. O machismo é unha doutrina da supremacía do home sobre a muller que carrexa unha serie de privilexios. O feminismo é unha doutrina da igualdade de dereitos de homes e mulleres e incluso beneficiou aos homes ao longo de diversas resolucións xudiciais que lle recoñeceron e ampliaron dereitos inicialmente.